70 persoas desempregadas da comarca do Barbanza terán ocasión de formarse profesionalmente no marco dos 4 obradoiros de emprego con que contará Bisbarra. Ribeira e Porto do Son volverán colaborar na organización dun obradoiro conxunto con módulos de carpintería e conservación e cuidado de montes. Tamén a cooperación entre os concellos de Mazaricos, Dumbría e Santa Comba permitirá poñer en marcha os módulos de xardinería e turismo. Estes dous obradoiros contarán cun investimento de 280.000 euros cada un e ofertarán 40 prazas. Comezarán en setembro e se prolongarán durante 9 meses, fronte aos 6 que viñan durando os obradoiros xerais. Os outros dous talleres previstos na comarca enmárcanse no sistema de garantía xuvenil, polo que van dirixidos a menores de 30 anos. O primeiro correrá a cargo dos concellos de Muros e Carnota e formará a 15 mozos nas especialidades de limpeza en espazos abertos e instalacións industriais e atención sociosanitaria e persoas no domicilio. O segundo está promovido por Boiro e oferta a especialidade de operacións básicas de cociña. Cada un destes talleres contará con 15 prazas e unha achega económica de 140.000 euros. Unha vez resolta a convocatoria, procederase á selección dos participantes por parte das oficinas de emprego. Terán preferencia os beneficiarios da Risga, as mulleres vítimas de violencia de xénero, parados de longa duración, menores de 30 anos e maiores de 45, persoas en titulación superior ou persoas con discapacidade ou en risco de exclusión social.